chámame Luís. Vamos facer a intro, vale? Vale. Hoxe estou cun dos galegos máis coñecidos nas redes sociais, o condenado que xume desbancar. Hola. Eu vou che dicir unha frase e tú tes que dicir o que che. O galego é ideal para... Para falar? Iba a dicir unha cousa, unha animalada, pero na cama o galego está moi ben. Vale, seguinte pregunta. Tes que completar, vale? Isto deuche unha pista, é unha canción. Arrastrache o cu polas pallas e fixeches a cama no chan. E mollaches a... Parchiña. E mollaches a... non sei que... chascarrachás. E mollaches a palleta. Sí. A parrachiña. Podes seguir. A parrachiña. Parrachiña. Quantos máis sinónimos estás disposto a dicir? Papachiña. Non sei. A berberechiña. Mollache la berberechiña que a tiña se quilla do